Bueno, moi bons días. Eu conozco a Nidia hai moitos anos, efectivamente, éramos unos pipiolos cando empezamos en todo isto sin saber moi ben nin en que consistía, mas que en moitos sacrificios, xa sabía dende o principio, si queríamos facelo ben, moita vocación, e a partir de aí, a ver que pasaba. E vendo a toda esta xente que está aquí detrás, dende o ano 2007 hasta o ano 2023, por ahora, e vendo o que é a política, donde tanta xente, por desgracia, pensa que consiste en non cumprir a palabra, que máis dá, en faltarlle a confianza a quen cha deu, en facer o que che interesa a ti e non o que lle interesa a xente que che votou, en escándalos enormes. Que disparates estamos vendo de xente que nos daba leccións, en pensar que vale todo con tal de medrar persoalmente, en pensar que o que se dixo un día o día seguinte non vale nada. Iso é o que queren algúns que consista a política. Alá eles. Eu vos digo unha cousa, que a xente que confiou en Nidia no ano 2007, hai casi 20 anos, este aquí dicindo que sigue confiando en ela, que a xente que confiou en ela para dar a cara nunha lista hai agora 3 anos nesta legislatura, que lle queda un ano, este aquí tamén pechando ese círculo, e que todos estedes aquí dicindo a Nidia que dentro dun ano seguimos confiando en ela, quere decir que Nidia é moi grande e eu tamén confío en ela, por suposto. Por suposto. E estou aquí para apoiala, igual que estades todos vos. Eu quero, se podía personalizar isto en moita xente de Mos, eu coñezo a moita xente deste partido, porque é xente que sempre estuvestes alí, traballando, a pé de obra, como se suele decir, senón é imposible ter catro maiorías e ir a pola quinta. Pero como sempre hai que dar un nome para falar en representación de todos os demais, eu, igual que fixeron os demais, quero agradecerlle a Camilo Augusto, con ese nome de emperador romano que ten, con esa cara de boa persoa e con ese traballo incansable que sempre fixo, a darlle as gracias por traer o Partido Popular de Mos ás portas dunha nova victoria. Moitísimas gracias, Camilo, polo teu traballo. Os congresos en Mos nunca son calquera cousa. Moi difícil ter un congreso, pois como facedes sempre as cousas aquí, é igual que sea un congreso, un mitin, unha xuntanza normal, isto sempre está a tope e con ambiente. E eu agradezo moitísimo a Nidia que sexa así. Nos parecemos moito en entender, e o decía Paula, que sin isto non hai nada. Falta un ano para as eleccións municipais, xusto. Hai 4 anos xusto que eu tuven, ou tuvemos, o Congreso do Partido Popular de Galicia. Unha semana antes eu tomara posesión como presidente da Xunta de Galicia, a primeira vez, despois viñeron as eleccións e foi a segunda. E eu tiña claro esa semana que hubo entre tomar posesión na Xunta, que foi unha inmensa honra, e facer o Congreso do Partido, eu notaba que faltaba algo. Porque efectivamente, amigas e amigos, sin partido, sin xente que confía en ti, sin xente que está disposta a traballar, sin xente que dá cara a cambio de ningunha outra cousa que saber que está contribuindo a mellorar as cousas, sin eso non hai nada. E, polo tanto, eu agradezo a Nidia que dende hai tantos anos, dende hai tantas cousas que pasaron, dende tantas victorias e tantos momentos duros, teña claro que o partido é fundamental e hai un ano das eleccións ten todo preparado para volver a ser alcaldesa, porque hai un partido aquí en Mos que lle vai a sustentar. Así se fan as cousas, Nidia. Así se fan as cousas. Como vos decía, e como sabedes, coñecémonos hai moitísimo tempo, vin traballar a Nidia como traballa pouca xente. Vinlle preocuparse por todo aquelo que se lle encargou. E eu encarguelle cando me tocou cousas moi complicadas. E mandeille poñerse ao frente, na trinchera, nos sitios onde disparan e te poden romper a cara. E aguantou como as boas, co que ten. Ela di que é unha muller difícil. Non é unha muller difícil, é unha muller, vamos a decir, con carácter. Pero que hai que ser? Con carácter pero respetuosa. Con carácter pero educada. Con carácter pero cos pés na terra. Xa non quero dar algúns nomes de algunhas persoas que tuvo por aí. A mí non me gusta decir enemigos, que nos outros partidos non hai enemigos nin enemigas, hai rivais. Pero ela estuvo, e moi duras. Non me quero acordar da antecesora de Lugués, todo o que dixo de Nidia, e como Nidia aguantou, dando a cara, defendendo o que creía que había que defender, que era o seu pobo e o seu partido. E ao final, din que o tempo pon a cada un no seu sitio. Eu digo, onde está Nidia e onde están as demais? E polo tanto, Nidia, que é unha todoterreo, quedan moitas cousas por encargalle. O fundamental vai seguir sendo sempre ser alcaldesa de Mos, porque esa é a condición que pon. E pola conta que nos trae, que siga sendo así moitísimo tempo, porque non é só Nidia, é a capacidade que ten para facer equipos. Todos eses concelleiros e concelleiras, as que fostes e seguides aquí, que sodes a inmensa maioría, as que ahora mismo están traballando con ela, as que vai repartindo. Vexo aquí, é injusto porque podía nombrar a moitísima xente, pero tedes unha diputada en Santiago que cando a coñecín por primeira vez, e Nidia me decía: "Xa verás o resultado que vai dar, xa verás o resultado que vai dar". Digo: "Bueno, pois, vamos a velo". E teño que decir que pasados uns cantos anos deu un resultado magnífico. E como é a representante política de Mos que máis vexo aparte da alcaldesa, eu quero decir que tedes unha diputada no Parlamento, Feli de Mos, como eu a chamo, que é impresionante. Nidia, quédanche moitas cousas por facer. Ora foches ao Senado. E xa se fixo co Senado en todas as cousas que encargou o presidente Feijóo. Eso sí, sempre coa cabeza posta aquí. E sempre repartíndose, multiplicándose, sacando tempo e lamentando cada vez que pensa que, bueno, aí ten a súa filla María, que é o que máis importa no mundo e que a veces ten que sacrificar pola política. Ás veces non nos damos conta do sacrificio fundamental que eso supón. Pero el o fai. Por lo tanto, eu quero poñelo en valor aquí tamén. E decirlle que siga así. Unha alcaldesa que foi capaz efectivamente de entender o que é este pobo, Mos, que non é nada sinxelo, ten unha parte de industria potentísima, ao lado de Vigo, e iso hai que manexalo, e saber entendelo, e loitar por eso. E vendo os empresarios que os están aquí, os empresarios cos que eu teño a oportunidade de falar, e sei o que me din de Nidia, as esperanzas que teñen posta en ela, de que isto siga medrando, iso di moito da alcaldesa. Esa pelesa porque Mos teña, non sei decir, máis servicios que os demais, non, pero, dende logo, non menos. E non renunciar a nada. E cando eu vía decir así, os urbes, os urbes, os urbes, que son eses proxectos que vai facendo nas parroquias, dicen: "No, ti dalle o brazo, dalle o brazo, dalle o brazo", porque vai estar dándolle o brazo moitísimo tempo. Non é sinxelo conseguir cousas sendo alcaldesa para un concello. Non é sinxelo porque o mundo é competición e na política a xente compite tamén. E Nidia o consigue. Probablemente botándolle moitísimas máis horas que os demais, non o sei. Moitísimo máis empeño, moitísimo máis insistencia e moitísima máis vocación. Iso é un luxo para calquera concello. E eu pido que siga así. Hoxe hai aquí dous conselleiros, que ves eu, a Fabiola de Servicios Sociais, a conselleira de Política Social e a Román, conselleiro de Educación, por resumir os seus moitos cargos. Podían estar aquí todos os conselleiros e conselleiras da Xunta. Porque todos pasaron por Nidia e Nidia pasou por todos. E saben que cando chama Nidia, pois eso, chama Nidia. Eh? Xa ninguén di "chamou a alcaldesa de Mos", chamou Nidia, xa ten nome propio. E leva con el moitísimo tempo. Eu che pido que sigas así. E eu sei que aquí hai que seguir comprometéndose. E sei que imos contar ca túa axuda para facer dun concello moi importante xa nesta provincia e en Galicia un dos motores de Galicia en moitísimas cousas e un dos referentes e un dos resúmenes do que ten que ser a política municipal ben feita. Siga adelante, Nidia. E conta con nós, porque nós contamos contigo. Queda un traballo intenso. Pero si sigues coa tua maneira de ser, si sigues con esa capacidade, insisto, para facer equipos que non todo o mundo é capaz de facelos, podemos seguir esperando grandes cousas desta alcaldesa. Non esperedes nada de outros gobernos. Non quero perder o tempo aquí falando do que todos coñecemos, do que nos entristece e do que nos avergonza. Da imaxen que estamos dando deste país, co que estamos vendo un día así e outro tamén no telediario. Da imaxen dun goberno que hai tempo que acabou e que se retorce para que a persona, a única persona que agora mesmo está interesada en seguir nese goberno por enriba de todos, esa loita personal contra todos que o presidente Sánchez poida seguir un día máis. Con esas cesións que estamos vendo outros territorios, con esas mentiras que xa non cree ninguén sobre os escándalos que coñecemos todos os días, con ese desgoberno. Aquí non hai ninguén o aparato en Madrid, vos lo digo eu, vos lo din os conselleiros, que cada vez que queremos falar con alguén non hai con quen falar no goberno da nosa nación, eso ten que acabar. Eu non sei cando vai facelo, pero sei o que hai que facer para que sexa o antes posible. Que se vexa donde temos capacidade de facer as cousas ben, seguir facendo. E, polo tanto, eu vou seguir facendo posible. Nidia vai seguir facendo posible e canto antes que este país teña o que se merece. E o que se merece é que acabe este desgoberno e que Feijóo chegue canto antes a ser presidente do goberno de España. Por moitísimas razóns, por Mos, por Galicia e polo noso país. Nidia. Seguimos, Nidia. A mí me resulta moi difícil tela enfrente e poñerme grandilocuente estupendo, porque nos coñecemos hai moitísimo tempo, porque creo que nos entendemos simplemente con mirarnos, con conversacións moi cortas, cun WhatsApp que me manda Nidia a mí, eu lle mando a ela, ali hai 1000 mensaxes a vez. E se tivera que facer un resumen, é que eu estou moi orgulloso dunha alcaldesa como ela. Penso que Mos ten a enorme sorte de tela como alcaldesa. Agradézolle un montón a esta primeira fila que está aquí dando a cara, apoiando e dando testimonio como a min de todo o que fixo, e o único que vos pido é que sigades así. Non teño ningunha dúbida do resultado de hai un ano, Nidia. De hai un ano, non, perdón, de dentro dun ano. Vou a facer todo o posible para que sexa aínda millor, porque creo en ti, porque creo en vos e porque en canto sexas alcaldesa o que che vai pedir axuda son eu. Por lo tanto, a traballar, a seguir así e a seguir conseguindo cousas por Mos. Adiante e gracias por todo, Nidia. Moitísimas gracias.